A nosa loita é conxunta, tezamos redes. Para todas, todo. Para loitar contra o patriarcado e o feminismo organizado. Para loitar contra o machismo coa educación social feminista. Para loitar contra o patriarcado, máis pedagogía feminista. Transformemos as escolas. Que o feminismo social e combativo non se dilúa nas institucións. Fora machismo dos nosos espazos políticos. Porque se nós paramos, para o mundo. Mudemos a historia. Para loitar contra o patriarcado, implementación das políticas en defensa dos dereitos humanos para rachar coa mercantilización dos nosos corpos e das nosas vidas. Contra o patriarcado, feminismo no día a día. Contra o patriarcado, a vida, as mulleres no centro e non o capital. Nin unha menos. Vivas nos queremos. Para rematar co patriarcado hai que lutar todos os días do ano. Eu sou feminista e aposto polo bo trato para a miña vida. Aposto polo bo trato nas relacións entre os seres humanos e polo bo trato nas organizacións políticas, sociais, económicas, en todos os ámbitos da vida. Non me escoites como víctima. Son experta. Abaixo o patriarcado. Fundamental apropiarse do código, máis guerrillas ciberfeministas. Usemos a linguaxe inclusiva como ferramenta feminista. Escoitarnos, empoderarnos e unirnos na educación está a base do cambio. Para loitar contra o patriarcado, sororidade feminista e folga o 8 de marzo. Para loitar contra o patriarcado, loitemos por alianzas muller a muller e alianzas entre organizacións. Feminismo os 365 días do ano. As mulleres, sen límites. Que é o que está pasando para que aquelas leis que se conseguiron gracias á loita do feminismo non estén aplicándose na súa totalidade? En segundo lugar, creo que habería que poñer en marcha unha formación para todas aquelas personas que teñen que aplicar a lei para que non haxa ninguén aplicando ningún tipo de legislación que vai ter repercusión na vida das mulleres que non teña formación e perspectiva feminista. E creo que outra das cuestións fundamentales é seguir reforzando o feminismo, seguir reforzando a loita feminista e que as mulleres que pertenecemos a espacios mixtos, xa sexan sindicatos, xa sexan partidos políticos, nos autoorganicemos e levemos adiante as nosas propostas e as nosas reivindicacións, caia quen caia dentro das nosas propias organizacións mixtas.